O delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, acompañado polo alcalde Santiago Freire e varios membros do seu equipo de goberno, realizaron esta mañá unha visita á Praza do Tapal, o entorno da igrexa de San Martiño, onde no último ano se levou a cabo unha mellora da súa iluminación exterior ornamental. Esta actuación inclúese dentro da liña de axudas da Xunta a municipios de menos de 10.000 habitantes para a mellora das súas infraestructuras turísticas. Neste caso que estamos a falar é de unha inversión que por un lado contempla ese aforro enerxético, mellorando a iluminación ornamental dun elemento patrimonial tan importante como esta igrexa, que serve tamén de reclamo turístico e que moita xente visita Noia precisamente para poder observar esta maravilla. Ademais desta actuación, e grazas a esta liña de axudas da Xunta, o Concello puido acometer tamén a instalación de paneis solares na piscina municipal e executar a mellora da iluminación tanto interior como exterior do edificio da Casa Consistorial. Tamén neste momento se están levando a cabo as obras de iluminación da fachada do Concello e tamén a sustitución de determinadas luminarias interiores, luminarias LED, que vai a permitir, por unha banda, reducir o consumo dentro do propio edificio municipal, que se suma a outras actuacións realizadas xa previamente en outras plantas do edificio e que con esta actuación vai a incrementar tamén o seu atractivo patrimonial, a súa visualización. O delegado da Xunta destacou a excelente acollida que está a ter esta liña de axudas, que xa rexistrou máis dun 100 de solicitudes. Trátase dunha convocatoria de subvencións dotada cun orzamento de 3,5 millóns de euros, que ten como obxectivo seguir modernizando e dinamizando o sector turístico galego. Nas comarcas do Barbanza e Muros Noia, a Xunta apoiará un total de 6 actuacións que contarán cun investimento total de máis de 125.000 euros. Para a Xunta de Galicia é importantísimo este tipo de inversións que melloran o noso patrimonio cultural e artístico, que favorecen tamén ese atractivo turístico e por eso estamos a apoiar na comarca do Barbanza 6 actuacións con unha inversión de máis de 125.000 euros. Aproveito tamén, xa que estou aquí, para facer un chamamento a todos aquellos alcaldes de concellos de menos de 10.000 habitantes para recordarles que está aberta unha orde de axuda da Xunta de Galicia para facer inversións en infraestructuras turísticas que permitan precisamente eso, mellorar o atractivo turístico das nosas vilas para que veñan máis persoas a visitarnos.